Vou comezar, se me permitides, polo relato de 3 anécdotas que vivín este verão. Nunha fervenza do Barbanza, perto do Porto do Son, achegueime ao letreiro indicador e sobre a palabra mirador alguén galeguizou de xeito que se lese miradoiro. Outro alguén por baixo escreveu "This is Spain". Non vai a ser que non se esquece. A segunda ten a ver cun diálogo moi cordial, mesmamente moi cordial, cun mozo andaluz, secretario de Concello, familiar de amigos meus, de visita na Galiza. Xorde inevitablemente a cuestión da lingua e acaba formulándome unha pregunta elocuente pola súa exactitude. Pero, en definitiva, para vosotros, el gallego es unha riqueza cultural ou lo pensáis como sustituto del castellano para todo? Respondínlle, non sen algo de ironía, que en séndomos todos iguais, por orde constitucional, queremos utilizar na Galiza o galego igual que eles en Andalucía o español. En fin, a terceira aconteceu nun hotel de Tui onde fun atendida por un recepcionista portugués que se expresaba nun español moi competente, que diría Manuel María. Cando se decatou do que eu falaba, exclamou: "Ah, desculpe, a señora é portuguesa". Ao que eu aclarei a miña nacionalidade galega, comezou a castrapear. Ben, todas 3 anécdotas que calquer de vós poderá incrementar, sen dúbida, son reveladoras de até que ponto a situación lingüística que estamos a viver conta con todos os atributos da anormalidade, da inversión de papéis, do extrañamento do máis próximo. Porque, con efeito, o This is Spain, escrito por algún enérxico españolista, non fai máis que confirmar sobre un direito de propiedade que ninguén de nós outorgou as relacións lingua-política que algúns inocente ou perversamente queren negar. Téñenas en troca ben claras aqueles para quen a mínima presenza do galego nun indicador turístico molesta e é eliminável. A pregunta do rapaz andaluz sitúa con toda clareza a escolla dilemática. O galego é unha lingua de verdade ou un ornamento cultural prescindível? En traducción política directa, pode sobreviver o galego como residuo ritual, como artefacto cultural opcional, isto é, tal e como impón e aplica o españolismo, ou, por contra, a súa sobrevivencia só estará garantida se se reapropria dos espazos e funcións ocupados polo español? En fin, o empregado portugués de hotel galego, a poucos metros de onde este idioma chegou a ser oficial e moderno, aplica, porque así o impoñen estritamente, a regra sedicentemente galega. O galego debe ser expulso de calquer lugar público. A mantenta estou a utilizar o verbo impoñer mesmamente para identificar os axentes reais da imposición lingüística que padecemos e para encarecer a necesidade de liberar a ferida de todos os apósitos que se lle aplicaron. Pola ao ar libre, deixar que respire, aplicarlle o medicamento curativo correspondente, non a droga adormecedora, e dispórmonos a que sande, non a que siga oculta e supurando. Se a metáfora valer, significa en prosa corrente que a lingua galega non se explica con eufemismos nen con disfemismos, senón co mesmo baremo e coa mesma definición que merece calquer lingua normal. En segundo lugar, que o esforzo que pede de nós a situación actual é a práctica do realismo analítico e a recordación de direitos humanos indeclináveis como a práctica da lingua na propia terra e na propia sociedade onde se vive. En terceiro lugar, que tal exercicio de reposición da lingua marxinada, da lingua galega, a forza vai provocar, como todo cambio social ou histórico, tensións, sorpresas, readaptacións ou mesmo protestas dos inmobilistas ou dos rotineiros. A isto é o que chamamos tensión normalizadora, que non consiste, obviamente, na procura de ningún conflito artificial, senón no exercicio democrático, pacífico, máis firme e claro, da lingua galega en ámbitos sociais e públicos. E, por suposto, en todos aqueles que a cativa legislación actual permite ou autoriza.
non se coñece cambio histórico ningún merecente de tal nome que non alterase unha orde, entre aspas, unha estabilidade considerada injusta e por iso modificável, sexa falándome de clases sociais ocupantes dos poderes, de sexos, de povos sometidos, de colonias emancipadas da metrópole e, por suposto, tamén de linguas normalizadas que recuperaron o seu estatus nacional a por de ocupar ámbitos privativos ou hexemónicos da lingua estatal ou da lingua colonial dominante. Por que recordamos estas verdades elementales? Porque estamos a viver, compañeiras e compañeiros, inclusive dentro das nosas filas, unha confusión grande, verbo do conflito lingüístico galego. Confusión debida en parte a moitos anos andados de planificación política contraria ou inútil para o galego. En parte a décadas de inadecuado tratamento académico. E hoxe tamén a un intento de borrar o idioma da axenda política, da problematicidade social e, por tanto, dos asuntos a resolvermos colectiva e solidariamente. A propia falta de vigor social do galego, a súa escasa legitimación pública, a falta de estímulos para o seu uso non diglóxico, a falta de modelos de megafonía imitável, emulável, seguen a funcionar como pexas para a súa normalización. En dúas palabras, o español é a lingua, por activa e por pasiva, inevitável. O galego aínda é a lingua pelexável, entre aspas, a que exixe de nós constantemente uso e xustificación do uso. Aínda unha lingua que non é obxecto de emulación. Isto provoca, naturalmente, canseira, desánimo, desilusión, mas non debe levarnos ao abandono ou ao indiferentismo, mesmamente porque a crise no presente máis grave do que o era cando ninguén dubidaba da centralidade da lingua no traballo político nacionalista e cando a ecuación práctica uniforme e pública do galego igual a galega ou galego nacionalista funcionaba automáticamente. Crise, sabémolo ben, que se manifesta, entre outras cousas, na enorme perda de utentes ou usuarios iniciais do galego, e nunha reposición de falantes que non a compensa. Todo isto aconsella non cairmos en artificios explicativos que disfarzan o problema ou confunden a súa natureza, e si procurarmos a mellor identificación de conceitos amplamente manexados e tantas veces pervertidos na súa significación real. Vai de seu que a comprensión dos fenómenos lingüísticos en que vivemos é fundamental para entendermos a contra do galego, a súa lóxica, a súa intención e finalidade, como tamén é fundamental para mellorarmos a nosa práctica consciente do mesmo e o noso obxectivo de alargarmos esa práctica a moitas e moitos máis compatriotas. Recordaremos, por tanto, algunhas nocións básicas que convén devolver a súa significación orixinal. En primeiro lugar, non existe a lingua a título individual. Ela é axente e efeito ao mesmo tempo dunha necesidade distinta e distintivamente humana como é a socialización. Todas e todos nos fixemos bípedos humanos grazas a ela e ao que ela conleva. A capacidade de representar e pensar o mundo, de expresar e de elaborar produtos e actos culturais con ela. Non hai linguas robinsónicas. Cando falamos de uso individual dunha lingua, referímonos non a un individuo abstracto, senón a un individuo en canto membro dunha sociedade ou grupo humano dado. Vou sintetizar, non vou dar leitura a todo o que teño escrito, mesmamente para cumprirmos coa taxa temporal ou cronométrica que nos impuxemos. En congruencia con este aserto, non ten o menor sentido manexar o conceito de lingua propia como patrimonio particular dun individuo ou dunha familia.
Lingua propia, aplicada ao galego, significa lingua nativa e nacional, isto é, a única que se criou e desenvolveu de forma original na Galiza, que non é lingua de importación nen de imposición estranxeira, que non se implantou aquí en virtude dunha legislación e dunha política exteriores e superiores, senón como elaboración xenuína e soberana dos nosos antepasados, en evolución peculiar do latín do Imperio Romano. Lingua propia significa, para ben ou para mal, a que é vínculo endogrupal e tamén estigma, marca de desprezo en España e as súas colonias ou excolonias receptoras de millares de emigrados galegos. Vista a inferioridade manifesta do galego, é a razón de que a mesma legislación vixente utilice esta condición como elemento xustificador e legitimador dunhas leis nominalmente protectores. Un pequeno paréntese, permitídeme recordar que resulta chamativo que na última reforma do Estatuto de Autonomía da Comunidade Autónoma da Castilla e León, un artificio do regime actual, se reclame e estabeleza o carácter do castellano como lengua propia da mesma, como rúbrica de autenticidade que quererá borrar ou aparcar o carácter de única lingua oficial do Estado e como tal imposta en todas as comunidades autónomas onde evidentemente non é lingua propia. En terceiro lugar, hai conflito lingüístico, non porque alguén problematice artificiosamente as relacións galego-español ou porque invente disfuncións turbadoras. Haino obxectivamente porque as dúas linguas en presenza e existencia na sociedade galega viven nun esquema de xerarquía e subordinación onde a lingua galega lle corresponde o papel de soldado raso e ao español o de oficial de alta graduación. Segue habendo conflito lingüístico que non significa bélico ou de violencia física directa, porque hai unha evidente desigualdade nos indicadores de uso de unha e de outra lingua. Hexemonía social, presenza pública, capacidade de imposición e de atracción de falantes, volume de lingua escrita, uso das institucións, organizacións e empresas con dominio efectivo sobre traballadoras e traballadores, sobre administrados, sobre pacientes, sobre clientes, sobre consumidores. Isto é, por moito que o individuo X sexa galego falante inicial ou galego falante consciente na súa vida adulta, é tal a cantidade de mensaxes da e na lingua oficial do Estado que o converten nun verdadeiro suxeito paciente. É imposible, en suma, subtraerse a imposición un mimo do español que vai moito máis alá dos preceitos legais, porque hai múltiplos mecanismos de prescripción social do español, tantos como de proscripción natural, entre aspas, claro está, do galego. Hai en correlación ou o correlato subxectivo do conflito lingüístico, subxectivo no sentido de que de atinxir a todos os falantes, revelase en mediante dados psicosociais. Ocultación oportunista do galego, uso restrito con falantes vellos ou aldeáns, utilización paternalista, disimulación ou negación da súa posesión e mediante crenzas e supersticións máis. Falar, por tanto, neste contexto de imposición aplicada ao galego equivalería a afirmar que a poboación negra impuxo en Sudáfrica direitos e presenza pública e política, ou que as sufraxistas históricas impuxeron aos varóns o direito de voto feminino. O mesmo diríamos a propósito da liberdade individual de escolla lingüística. A liberdade que se reclama é simplesmente a negación, a exclusión do galego dos minguados espazos públicos en que existe, sob capa de non lesionar a oferta monopólica do español. A maior abondamento non existe, naturalmente, liberdade ninguna, en virtude da cal os galegofalantes conscientes podan exercer o seu direito de seren atendidos e correspondidos en galego. Aí a teórica liberdade estrelízase contra o muro constitucional que protexe o direito universal do uso do español e o deber universal de o coñecer. Ora, teñamos moi en conta que non son precisos rótulos elocuentes como existiron na Bretaña francesa no seu momento, presentes en todos os lugares públicos. Rótulos do estilo prohibido cuspir no chao e falar bretón. Ou, en fin,
folletos ou volantinas ou follas, por certo, de moi pouca difusión, como as que houve tamén no franquismo. Sobran armas de imposición lingüística que nen sequer teñen que se concretar en rótulos ou en ordes tan elocuentes como as que acabo de citar. Tamén de autorrepresión, de ocultación do galego. A hilaridade, a burla polo sotaque ou pola introducción de galeguismos na prosa castellana, o simple ton inquisitivo e autoritario dunha pregunta, o temor directo á perda do traballo ou a non obtención dun posto de traballo, a ollada reprobadora, millenta mecanismos máis, por non falarmos de castigos físicos ou de humillacións psicolóxicas ben contundentes. Neste cuadro, sentar que a galega é unha sociedade bilingüe é unha broma de moi mal gosto. Claro que existen dúas linguas, mas naturalmente haberá que aclarar non que son, que existen, non como resultado da existencia previa de dúas comunidades lingüísticas definidas como tais, a maneira de algúns estados artificiais, como é o caso, por exemplo, de Bélxica. O tal bilingüismo que se nos quer vender nen é real cuantitativamente, nen moito menos cualitativamente. Os adxetivos que o españolismo lle engade, tipo armónico ou cordial, para alén de seren asneiras do ponto de vista sen a menor realidade histórico-científica, son simplesmente xustificacións da diglosia reinante. O que se pretende é que o galego exista só na habitualidade coloquial e informal, que ademais vai a menos pola propia lógica e pola propia maquinaria impositiva do conflito e do seu funcionamento, e nos escasos usos litúrxicos admitidos modernamente como complementares. A riqueza cultural da que falábamos ao principio, isto é, a antítese da normalización. Ben, a necesidade de normalización parte xustamente da existencia dunha lingua dominante e dunha lingua dominada. Se así non fose, sobraría toda a legislación que nominalmente recoñece a necesidade de fomentar, potenciar e estimular o uso dunha lingua que é a galega. Imos expresar agora sintéticamente ou sumariamente. Normal significa o que non se discute. Normalizar o galego significa colocalo en todos aqueles lugares e funcións que ninguén discute para o español, que se dan por naturais e incontrovertidos. A normalización conleva as seguintes tarefas, todas elas procesuais, non puntuais. Primeira, restauración de usos perdidos. Segunda, modernización, isto é, aclimatación do galego en todos aqueles espazos, suportes e funcións que caracterizan o uso na sincronía actual, no presente. Terceira, fixación dun estándar para a lingua escrita e como modelo tamén, naturalmente, de lingua oral, que facilite a fixación dun idioma formal e culto, mais que non renuncie, porén, a toda a riqueza diatópica, por tanto, de todos os lugares da Galiza, acumulada na historia e na sociedade. Cuarta tarefa, asociación rupturista do galego a todos aqueles ámbitos e usos que a historia excluente do galego asentou naturalmente en español. E quinta, creación dunha nova megafonía para o idioma, labor onde o papel dos poderes públicos e o seu necesario imán para o resto da sociedade resulta fundamental. Ben, a desembocadura, xa para irmos concluindo, de todo conflito lingüístico, no noso caso e en calquer outra nación do mundo, en calquer lugar do planeta, é dilemática. Ou ben, após o período de crise correspondente, a lingua galega, a precisada de normalización, conquista paulatinamente os espazos a que nos acabamos de referir e vai mudando paulatinamente o paradigma da naturalidade social e pública, isto é, vaise facendo a poucos habitual e predominante, ou, no caso de se manter neodialectalizada nos cantos usos residuais e consentidos, o seu fin será, ou sería, inevitablemente, a substitución pola lingua dominante. Non outra cousa aconteceu históricamente con linguas que acadaron a súa normalización a custa de sacudiren o xugo dunha outra lingua dominante. Podemos falar do checo ou do húngaro a respecto do alemán, do finés a respecto do sueco, do hebreo no moderno Estado de Israel.
Toda lingua modernizada tamén temos que ter en conta que ten ou debe contar cunha estrutura de Estado ou duns poderes públicos benefactores, de forma absolutamente taxativa. O noso castrapo é co relato fiel, e non por casualidade, do Spanglish de Puerto Rico. A dependencia, por tanto, económico-política, nun e noutro caso, conlevan o declive da lingua como signo nacional principal. Por tanto, en positivo, quen fixer propaganda activa do galego, quen se preocupar de o falar e escrever coa máxima corrección posible, estará acreditando tamén en que podemos ter un futuro e en que merecemos ter un futuro galego, non híbrido, non provinciano, non mimético do español, un futuro que reconcilie campo e cidade, oficios e profesións, oralidade e escrita, usos coloquiais e usos secundarios, uso privado e uso público. Ben, vou deixar aquí, falaremos no coloquio coa maior precisión posible de que se pode entender por renovación do discurso nacionalista, porque efectivamente se fala con contidos claros ou ben con subterfuxios deste tipo de necesidade e algún aspecto máis recollido en conclusións ou propostas que vos foron entregues, pois confiemos tamén que poda sair efectivamente no debate fundamental que entre todas e todos nós poderemos armar aquí. E obrigada.